Saludos, bienvenidos. El presidente de la Deputación critica la falta de credibilidad del Concello de Ourense como consecuencia de una gestión sin transparencia de Gonzalo Pérez Jácome. Y precisamente el alcalde de Ourense era el protagonista de la mayor parte de las coplas de Os Mayos que ayer reivindicaban la importancia de la tradición. Hoy, Alfredo Conde recibe el premio Alvite por su dilatada trayectoria literaria y periodística. Comienza aquí nuestro informativo. Luís Menor cargou hoxe contra a xestión de Jácome ao fronte do Concello de Ourense e lembroulle que, como servidor público, está obrigado a ter un comportamento exemplar. O presidente da Deputación critica a falta de credibilidade do alcalde de Ourense e carga contra a súa xestión do Concello. Perden subvencións concedidas por o Estado, nós non perdemos ninguna, ganámolas todas, pois débese ás empresas, non lle debemos nada, aparte de ter concesións públicas caducadas, e iso o que provoca, sin duda ninguna, é unha falta de credibilidade na xestión, por lo menos económica, non? E iso é o que podo decir, así que a min, desde logo, non me parece oportuno nin bo para o noso Concello de Ourense, o Concello de Ourense, ou ese Concello que aglutina un de cada tres ourensáns, efectivamente, esta xestión económica que carece de rumbo, de planificación, de rigor e de responsabilidade. Luís Menor lembralle a Jácome que, como alcalde de Ourense, ten que amosar un comportamento exemplar. Todas estas noticias que vamos sabendo, e sobre todo, quizás incluso as dinámicas, porque aquí sabemos que, por exemplo, nós, se o teu soldo é X, aparece publicado, sabes, cando aprobas os orzamentos xa sabes o que vai a cobrar o presidente, o que van a cobrar os que teñen dedicación, e xa sabes, e depois cando faz a declaración aparece eso, non hai outra historia, non hai máis que tú se aparecen que se tes ingresos os públicos, que se además tes ingresos particulares, que se despois nunhas declaracións aparecen uns bienes, noutra declaración aparecen outros. Evidentemente, eu iso creo que é moi delicado. E creo que é moi delicado porque, efectivamente, unha das cuestións que temos que facer dende os servidores públicos, obviamente, temos que ser exemplares, ou tratar de ser exemplares, por o menos. E non contribuir máis á desafección, á profunda desafección que a xente ten na política, e máis concretamente no Concello de Ourense. Se un fai unha encuesta, o grado de indecisos, o grado de persoas que non manifestan o seu voto no Concello de Ourense é moi superior ao que pasa na provincia e bastante superior ao que pasa en Galicia. A Deputación lidera un proxecto de desenvolvemento sostible na reserva da biosfera Xerés-Xurés con 2,5 millóns de euros de fondos europeos para a Baixa Limia. A Deputación de Ourense, en colaboración con universidades e administracións locais galegas e portuguesas, vai liderar un proxecto de desenvolvemento sostible na reserva da biosfera transfronteiriza Xerés-Xurés, que contará con 3,6 millóns de euros de financiamento europeo, 2,5 millóns para investir na comarca da Baixa Limia, no marco do Programa de Cooperación Interreg a España-Portugal POCTEC. Trátase do proxecto Raia Xerés-Xurés, que beneficiará os 6 municipios ourensáns desta reserva: Lobio, Sentrimo, Muíños, Lobeira, Calvos de Randín e Bande. A finalidade desta iniciativa é contribuir ao desenvolvemento sostible da reserva mediante o fortalecemento dunha identidade territorial compartida, o impulso de actividades baseadas nos recursos sociais e na posta en valor do patrimonio natural e cultural co propósito de reforzar a cohesión social, económica e ecolóxica a ambos lados da fronteira. O liderado da institución provincial ourensá neste proxecto participan outros 11 socios, entre os que se atopa tamén a Universidade de Vigo. O proxecto Raia Xerés-Xurés é un dos 3 plans aprobados na convocatoria do Programa Europeo POCTEC para esta reserva da biosfera. O espazo natural recibirá o 40% do total do orzamento da convocatoria, destinado ás 7 áreas funcionais da fronteira hispano-lusa e cuxo obxectivo principal é impulsar o desenvolvemento económico, social e ambiental desta área.
Os 3 proxectos vanse financiar con 12 millóns de euros, dos que o 72% executaranse nos 6 municipios ourensáns da Baixa Limia. Acompañamos esta mañá o delegado territorial da Xunta de Ourense na súa visita ás obras de reforma da Rúa Progreso. O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Manuel Pardo, visitaba esta mañá, acompañado dos técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras, a Rúa Progreso para supervisar o estado das obras de reforma dentro do proxecto para a mellora de 13 travesías urbanas de titularidade autonómica nas que a Xunta está a investir máis de 2 millóns de euros. Consiste en actuacións para facilitar o rebaixe de aceras e a accesibilidade, baldosas pododáctiles nos cruces de peóns, base tamén a subir, a mellorar os peóns na Rúa Concordia, en Alejandro Outeiriño e tamén que fronte ao Marco Valcarce. Xa se traballou frente ao Xardín do Posío, mellorando as beirarrúas con Marcelo Macías, con Domingo Fontán e no illote da Rúa Lugo. Vivienda, titulaciones e inteligencia artificial son las propuestas de la Universidad de Vigo en las elecciones a rector. Los candidatos llaman a aprovechar las particularidades de Ourense para fortalecer el campus. El proceso electoral que vive la Universidad de Vigo entra en su recta final y las candidaturas al rectorado ponían sobre la mesa en su último debate sus proyectos estratégicos que incluyen al campus de Ourense, donde se espera potenciar la ventaja que tiene el centro universitario en la investigación de inteligencia artificial, así como potenciar también su autonomía y aprovechar las particularidades de la ciudad para garantizar vivienda a los estudiantes. Tras el cierre de la campaña electoral, hoy lunes, día 4 de mayo, la comunidad universitaria está llamada a las urnas el miércoles día 6. Se han dispuesto 27 mesas electorales, 8 de ellas en el campus de Ourense, que permanecerán abiertas para que docentes, estudiantes y personal técnico elijan a la persona que va a dirigir la institución los próximos 6 años. Los resultados provisionales se publicarán esa misma jornada tras el recuento de los votos ponderados. El censo de toda la universidad asciende a 21.226 personas, de las cuales más de 5.000 corresponden al campus de Ourense. Dentro del personal docente investigador, 219 personas están llamadas en la categoría A y otras 318 en la B. En cuanto al alumnado, que cuenta con un voto ponderado del 25%, 4.765 alumnos de primer, segundo y tercer ciclo del campus ourensano podrán participar en el proceso electoral, siendo la Facultad de Educación la más numerosa, sumando 1.438 estudiantes. Por 8.760 del campus vigués, de los cuales 3.067 son de la Escuela de Ingeniería Industrial y otros 3.490 en los centros de Pontevedra. Del personal técnico están llamados a las urnas 766 personas. A pesar da chuvia, os maios volveron reivindicar a importancia da tradición. Por outra parte, non houbo unha copla na que non aparecera o nome do alcalde. Comenzamos con elas a nosa retransmisión en directo onte e unhas horas despois subían ao escenario representando a clase de sexto do Ceipas Mercedes como gañadoras das coplas infantís. A ver que vos parece a nosa protesta, quedamos en praza, agora xa pesta. Agora xa pesta, quitaron as fontes, botaron esterco, perderon o norte. Perderon o norte no noso concello, a comer non quere, nin nenos nin vellos. Nin nenos nin vellos, mesa en nosa praza, solo caben mesas, todos son terrazas. Todos son terrazas, cada vez máis amplas, queremos espazos, verán as crianzas. As crianzas comer
escoita. As nenas de Ourense vanche dar boa loita. Vanche dar boa loita, estamos moi fartas de que non escoites as nosas demandas. As nosas demandas, queremos cultura, non tanta gramola, de só hai fartura. De só hai fartura, como no cemento, que cobro cosío, vaya esperpento. Vaya esperpento, como dos camelos, que necesidade había de traeros. Había de traeros, tampouco renos, nada de maltrato en nome dos nenos. Desde Celanova chegaba ao Colexio Sagrado Corazón, gañador do Maio Infantil. Xa non distinguimos o real da ía, pero non nos queixamos porque usamos no día a día. Temos este alcalde que está imputado por mesturar o público co privado. O Club Hockey Albor non faltou a súa cita cos maios. Eles levaron tamén premio, o terceiro na categoría de Maio Artístico. Non conto unha leira na Trevica un túnel, todo remendado como é costume. Como é costume, chega tarde mal, a todas en fumes, non parece tal. Non parece tal, segue a ocurrir moito principal día zona peonil. Na zona peonil hai coches a faltar, sumando patinetes parece o Mario Kart. O premio ao mellor Maio Artístico foi para Cudeiro, co seu Anxo Caído. O segundo para a Asociación Cultural Os Lolailos, coa Ponte Romana. Os de Andén primeiro acadaron o mellor Maio Creativo e o segundo Maio Enxebre, ademais das coplas. Entre tanta cara coñecida, tamén atopamos a quen se presentaba por vez primeira. Bueno, nós somos a Asociación de Mulleres Rurais As Abelairas, pertencemos ao Val da Rabeda, no municipio de Taboadela. Este maio que fixemos chamase Tecendo no Rural. Está feito todo a man, feito a ganchillo, cada socia xuntábamonos e cada socia fixo un cuadrado. E logo unímolos entre todas e fixemos este maio. As pequenas do Manuel Sueiro puñan voz as coplas da súa AFA que levaron o segundo premio. Que vivan os maios, esta nosa festa, pero por favor, deixade as orquestas. Deixade as orquestas, que na nosa terra temos que escoitar máis música galega. E como cada ano, a región sumouse a esta festa dos maios co seu tradicional concurso. O xurado percorría un a un os maios, escoitando as coplas e fixándose en cada detalle para logo valorar. Como unha exaltación da tradición de Ourense, aínda que está extendida tamén por outros lugares de Galicia, aínda que hoxe non é precisamente o día que nos identifica máis cos maios, non? Porque esta auga presentada a última hora, xa prevista, pois desluce e afea un pouco o traballo tan intenso e de tanta dedicación que teñen os participantes. Hai moito traballo, moita ilusión e moita tradición, porque esta é unha das festas máis bonitas da nosa cidade e, sobre todo, precisamente pola xente nova, porque dá pé a que agudicen o seu ingenio, a súa retranca e que vivan a festa dos maios como as vivimos os demais. Estamos vendo aquí maios tradicionais que se estaban descritos por Risco nos traballos que fai no ano 52, pero dándolle unha forma nova, un sentir novo e, sobre todo, ver todos estes rapaces. Vamos, eu penso que temos maios para anos. Para min é a primeira vez que participo como xurado e a verdade que é un orgullo e é unha alegría enorme. Encántame, ademais, formar parte con toda esta xente que o fai con tantísima ilusión e creo que agora parou de chover un pouquiño, o sea que imos empezar a facer a ruta e nada, desexarlle moita sorte a todos. A pesar da chuvia, os maios volveron reivindicar a importancia de manter viva a tradición. Todos estes cumes tan contaminados como nos Ourense, cidade dos parvos. Alfredo Conde recibe hoy el Premio Albite por su dilatada trayectoria literaria y periodística. La Asociación de Periodistas de Galicia distingue al escritor ourensano por sus casi 6 décadas de trayectoria literaria y periodística.
El novelista, poeta y articulista ourensano Alfredo Conde recibió hoy el premio José Luis Albite de columnismo de opinión, otorgado por la Asociación de Periodistas de Galicia, en reconocimiento a su dilatada trayectoria en el mundo literario y periodístico. El premio destaca la trayectoria de casi 6 décadas de Conde, así como su reconocimiento dentro y fuera de Galicia, con galardones como el Nadal, el Nacional de Literatura o el Nacional de la Crítica. También se subrayan sus colaboraciones en prensa, que le han valido premios como el Julio Camba, Fernández Latorre, Cunqueiro o Puro Cora, además de distinciones como la Medalla Castelao o su nombramiento como doctor honoris causa por la Universidad de Melbourne. El jurado también pone en valor su perfil polifacético, ya que Conde ha sido profesor de historia, marino mercante, activista cultural y político, además de diputado en el Parlamento de Galicia y conselleiro de Cultura de la Xunta. Nacido en Allariz en 1945, el autor es considerado un narrador que ha sabido retratar con precisión la realidad social y humana de su tiempo, dejando una amplia obra literaria traducida a numerosos idiomas y una destacada presencia en la prensa gallega. Cando pasaban esas cousas, eu teño fillas. Más de 200 personas votaron a ciegas sus ribeiros favoritos en Ribadavia. La Feira do Viño do Ribeiro hizo entrega de los premios a los vinos ganadores de la cata popular. La 63 Feira do Viño do Ribeiro bajó el telón tras 3 días de exaltación de la viticultura. Además de los últimos obradoiros de cocina por cuenta de Alberto Fernández y Talentos by Abril y la cata comentada de las bodegas a cargo de Isabel Lozano, la organización hizo entrega de los premios de la cata popular, una de las actividades predilectas entre los asistentes. Durante la tarde del viernes y todo el sábado se celebró la cata popular en el local social de Amadalena, en el barrio Xudeu de Ribadavia, donde más de 200 participantes pudieron votar sus ribeiros favoritos de las 21 marcas presentadas a concurso, 14 vinos blancos y 7 vinos tintos, que valoraron a ciegas, es decir, sin conocer de qué vino se trataba. El domingo al mediodía se celebró la entrega de premios de la cata, que contó con la presencia de los coordinadores del evento, la presidenta del Consello Regulador, Concha Iglesias, y el alcalde del concello, César Fernández, además del director de la Agencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles. El primer premio en la categoría de vinos blancos fue para Ramón do Casar Treixadura 2025 de Ramón do Casar, quedando en segundo puesto el Alberte 2025 de Bodegas Nairoa, y entre la selección de vinos tintos triunfó Cunqueiro 2025 de Bodegas Cunqueiro, llevándose la única distinción en esta categoría. Además, los premios reconocieron como mejor catadora de vinos blancos a María Victoria Fernández de Vigo, y como mejor catador de vinos tintos se premió a Xosé Manuel Rivas de Ourense, un galardón que se otorga a los catadores que más se aproximan a los resultados finales. Ourense ha sido hoy escenario íntegro de la segunda etapa de la Vuelta Femenina 2026. La joven ciclista belga Shari Bossuit ha sido la ganadora de la etapa ourensana de la Vuelta Femenina de hoy lunes, día 4 de mayo, una etapa que ha transcurrido íntegramente por la provincia de Ourense. En total han sido 109 kilómetros de recorrido, con salida en Lobios, concretamente en Río Caldo, y meta en San Cibrao das Viñas, pasando además por Muiños, Bande, Celanova, Outumuro, As Maravillas, a Manchica, a Merca y Taboadela, entre otras localidades. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más noticias ourense.